Ola a todos e a todas, benvidos e benvidas á miña canle. Username Sara, na que vou subir speed builds das miñas construcións no Sims, como este é o caso, ou tamén pois algún reto ou cousas que se me vayan ocurrindo, principalmente. Pero, eso sí, terá que ver a gran maioría co Sims 4. Pois este primeiro speed build, como o seu nome indica, é dunha cabaña rústica, e aquí estou comezando xa construindo pois, o que ven sendo pois, o plano, o que é o exterior da casa. Por esta vez decidime a facer pois unha casa estilo rústico, estilo antigo. Pois agora estou aquí intentando aclararme como vai ser o plano, onde vai estar o baño, as habitacións. Si que penso que me quedou un pouco extraño, sobre todo a segunda planta, que as habitacións teñen así unha forma non moi convencional, pero, a verdade é que acabei bastante contenta co resultado. E aquí estou colocando así, pois, un sofá para ver máis ou menos onde vai quedar o salón, e así, se coloco algúns mobles, pois fagome unha idea de como poden quedar as cousas, pois se me gustan nese emprazamento ou se prefiro poñelos en outro lugar do plano. Pois aquí estou xa coa cociña colocando as encimeiras e os mobles. Encimeiras? Non estou segura de se pode decir encimeira en galego. Por hoxe sí. Aí colocando esa preciosa cociña antiga, que oxalá poder ter unha cociña de ferro eu na miña casa, pero a vida é dura. Pois decidime por esa cor así marrón clariña, pois iso, porque me parece que dá así un toque máis vintage, por decirlo así. Ainda que, intentei utilizar o filtro de vintage aí no menú de búsqueda do Sims, pero a verdade pois non me funcionou moi ben. Pois máis ou menos fon escollendo eu o que me parecía así que cadraba máis con ese estilo. E aquí estou escollendo os sofás para o que sería a zona do salón. Ao final escollín estes así en un tono beige do pack de expansión de Cans e Gatos, Cats and Dogs. Claramente estou poñendo unha chimenea coa tele e así pois unha pequena mesiña que, sempre queda ben para apoiar o portátil ou, neste caso poñer unha decoración ou, basicamente o que vos queirades. Eu as mesiñas así que teño ou que tiven nos lugares nos que vivín, pois utilizabas para poñer o portátil ou a veces para traballar ou, o que lle fora cadrando máis ben nese momento. E aquí agora estou cambiándolle un poquinho a cor ás escaleiras e máis quitándolle esa parte de abaixo que, a verdade, pois tamén, por se non sabíades, aforrache bastantes cartos do presuposto. Parece unha tontería, pero son unhas chorradiñas moi caras. E agora aquí coas ventás, pois escollí unhas ventás do xogo base, que a verdade pareceme que están moi ben, son as típicas ventás que podes atopar en calquera casa. E agora estou nos poñendo neste tono marrón clariño, pero ao final me parece que as vou cambiar para un tono un pouco máis escuro. A verdade non me lembro ben porque, fai un tempo que gravei este vídeo, estou facendo así agora a voz en off un par de semanas despois. Puxen provisionalmente ese papel de parede que a parte de abaixo branca e os cadrados marróns castaños, cortella, non sei moi ben. Pero, a verdade non me convencía moito porque parecíame que lle daba un toque bastante escuro e non sei cambiar e ao final me parece que non lembro se é por un panelado ou se é por unha parede lisa, pero un tono beige. E aquí estou poñendo pois os baños con azulexo con baldosa, evidentemente, e pois utilizando esos elementos do catálogo de depuración que son de madeira, basicamente o retrete máis a bañeira, que son funcionais en servizos tamén. E colocando así un adorniño, unhas toallas ou un papel de baño, sempre importante. E así, no baño de arriba pois vou facer o mesmo. Así que o lavabo é do pack de vida ecolóxica, pero o espello é do xogo base. E tamén esos adornos a toalla e máis a cesta da roupa sucia. Perdoade a miña voz, é que estou un pouco acatarrada. Vai bastante frío estes días e é moi fácil que
collera un pequeno catarro. Bueno, pois agora estamos aquí na segunda planta e vou empezar a decorar as habitacións. Esta é a habitación principal dos pais, nais, avós, tíos, o que vos guste a vos. A verdade é bastante versátil. Estou si escollendo unha cama que é do xogo base, sí que me parece que é do xogo base, así en tonos, bueno, marróns, beis ou negros. Aquí na parede intentei facer pois como se fose unha galería de fotografías, pero bueno, ao final, como podedes ver, optei por coller estes dous cadros que como se fosen os retratos dos sims que viven aí. Pois un home e unha muller, pero podedes poñer o que vos dé a gana, se queredes descargar esta construcción. E aquí poñendo así un par de adorniños máis. As caixiñas que están aí en riba da cómoda son de contido personalizado, e no de indicar na caixa de descripción. E aquí nesta segunda habitación, que pensei que sería máis ben para un ou unha adolescente, pois primeiro comecei así poñendo estos mobles un poquinho máis claros, así en branco e azul, pero logo acabei por cambialos porque como que non me gustaba así moito como quedaba, parecíame que era moi diferente da habitación do lado e, bueno, pois sí que me gustaría que tivera un estilo así un poquinho máis unificado. Entón, pois, sí que remato por poñela en tons máis marróns. E tamén hai de acabar cambiando o papel de parede. Creo que vou poñer liso. Sí, que, bueno, como podedes ver, era super diferente unha habitación da outra. E agora, pois, esta sí que está en tonos máis marróns. A outra estaba un poquinho máis escura. Aquí estou cambiando o papel de parede. Bueno, esta é unha cor lisa. E aquí pois pensei que o sim que tivera esta habitación pois que lle gustaba a pintura, entón pois por iso coloquei esos bocexos de tanto de home como de muller. Bueno, un portátil, porque sabedes que bueno, se xogades ao sim, sabedes que un portátil ou un ordenador ou unha tablet, o que sexa, é básico para skill building ou para calquera cousa, para buscar traballo, para mellorar o rendemento, pois o que sexa. E aquí, pois nesta habitación estou poñendo do menú de depuración bueno, que me está costando, xa vedes, esa paleta de colorete ou de sombra de ollos, pode ser o que sexa, a verdade, con esa brocha de colorete. E máis vou colocar así algúns produtos de higiene ou, bueno, como se fosen cremas ou dos maquillaxes. E agora estou pensando pois que espello vou poñer aquí intentando encollelo, pero bueno, non se pode porque glitchea. Entón ao final penso que acabo escollendo, de vida ecolóxica, que me parece que lle vai moi ben. E aquí agora estou coa segunda habitación, que esta pensei que sería para un sim máis neno ou nena un poquinho máis pequeno, aínda quizáis non chegando ni sequera a preadolescente. Está en tons negros e blancos. Que, bueno, a pesar de que non é marrón, sí que me parece que o estilo que lle cadra bastante ben co xeral da casa. Ese vestidor ou, bueno, ese moble é de mini casas en cor negra para que vai a xogo, bueno, coa cama. Estou poñendo así unha alfombriña, pois en o castelo de xoguete, máis algúns xoguetes por aí. E aí na parede, pois, bueno, puxen así un póster, a ver, está ese posto ese de Tocando ao gato, pero, bueno, evidentemente deime conta de que parecía que tiña aquí unha peluquería canina, este pobre chaval ou chavaliña. Entón, pois, bueno, pensei, no. Aquí estou poñendo os instrumentos musicais que tamén veñen do catálogo de depuración, porque pensei que esta que lle podería gustar así a música e facer os seus propios instrumentos. Entón, pois iso que lle estou poñendo aí na parede, as letras, é como se fose unha letra dunha canción que lle gusta. E así, engadindo unha decoración máis, estou poñendo un pouco máis de luz, porque sí que me parecía que se vía un pouco escuro. Bueno, pois poñer así un par de lampariñas máis, unhas alfombras. Aí estou colocando papel de periódico, porque non se pode manchar o chan, senón os pais enfadanse. Aquí estou de volta na planta de abaixo. Aí debaixo das escaleiras pensei en poñer un pequeno rinconciño de oficina, pero logo dime conta que, bueno, se inventás, pois é un pouco triste non estar aí debaixo das escaleiras co teu ordenador. Ao final, pois acabei no cambiando por un lugar para
para poñer zapatos, e que sea, bueno, pois que entras na túa casa, te xa hai os zapatos, bueno, as zapatillas, para para poder poñerte cómodo. Que máis, que máis? Bueno, aquí estou arranxando un pouco a parte exterior, bueno, quitei dúas sillas á mesa porque parecíame, bueno, que eran como demasiadas, e aí estou colocando xa unhas cousiñas da cociña e os zapatos. Na cociña vou utilizar tamén elementos de decoración para que quede un pouco máis decorado, como unha barra de pan, estou colocando papel de cociña, os utensilios. Hai estas botelliñas, gustoume moito, bueno, non teño claro se son botellas ou o que son, pero parecíame que eran así como de leite das, bueno, como se pasara unha leiteira, un leiteiro, entón pois decidí poñelas. Agora estou escollendo a cor para pintar por fora, que me gustaría que fora así estilo pedra ou ladrillo, pero bueno, máis ben pedra. E aí primeiro puxenlles en tono gris, pero me parece que despois que vou cambiar por un así un pouco máis avermellado. E o tellado finalmente, bueno, aquí intentei poñelo un pouco que non me saleu ben, e ao final acabei no borrando, como xa ides ver. Pero intentei poñelo así máis estilo cabaña, redondeado, pero teño que seguir investigando porque non me saiu moi ben. E si aquí estou cambiando a cor para un poquinho así máis avermellado ou alaranxado. E o tellado pois vai quedar así estilo como se fose con palla. E creo que ao final lle vou poñer o reborde en cor negro. Non estou segura, pero case que diría que sí. Acabo cambiando as cores das ventás e máis da porta un marrón un pouco máis escuro porque me parecía que lle destacaba máis, poñendo un par de ventás máis porque nunca son suficientes ventás. Eu non sei vos, pero a min gustan os sitios que teñan luz, nunca son suficientes ventás. E así colocando un par de cousiñas para facelo un pouco máis acolledor. E finalmente, pois, sí, estou poñendo un panel de tono beige que me parece que lle quedaba moito mellor e que non lle quita tanta luz. Logo, pois, estarei buscando polo menú de decoración pois todas as cousas que me gustaría colocar bueno, por fora, polo xardín e máis así, porque claro, teño que buscalas todas dunha vez porque senón, bueno, é un pouco coñazo estar seguido aí para arriba e para baixo porque a verdad o menú de depuración parece que é infinito, que nunca atopas nada, entón en canto vou atopando vou colocando aí no terreo para poder utilizalos. Bueno, aquí xa vedes que estaba tendo problemas coa chimenea, pero bueno, ao final conseguín facer así algo con muros pequeniños. Bueno, muros pequeniños non, con vallas. E parece que máis ou menos pasa por vez. E aquí colocando iso, pois o tellado estilo máis palla, de cor máis amarela, que me parece que lle quedou moi ben, a verdade, e co rebordo negro. Pois agora vou pasar iso a parte de atrás do xardinciño. E aquí estou collendo, pois, porque vou facer así como se fose como se tiveran leiras. Entón vou utilizar esas coles ou esos repolos de depuración. Vou tamén modificar un pouquiño o terreo pois para que se vexa así como que está máis traballado entre aumentar un pouco e poñer o terreo un pouco máis escuro como se estivera, bueno, pois sachado basicamente, pois a verdade penso que quedou bastante ben. E aquí colocando pois un poquinho máis de decoración para que se vexa que, bueno, que o sitio que está que hai xente que vive aí, basicamente, que non sexa aí só un par de mobles colocados e xa está. A esas cousiñas grises pois son así como uns aspersores que me parece que lle daba un toque bastante guai para, bueno, que daba así a impresión de que está de que sí que realmente pois é un sitio donde se plantan cousas. Esos rollos como se foran de palla. E unha carretilla pequena pois para acarrexar terra ou as sementes ou o que faga falta. E logo tamén vou colocar pois como unhas macetas
bueno, como unhas macetas non, unhas macetas redondas para facer así un pequeno xardinciño, e aquí estou collendo os utensilios de xardinería, que os vou colocar así todos xuntos, nunha mesiña para que estén como ben organizados, que me costou así un pouquiño, xa vedes, que quedaran ben. E aquí, as macetas que vos comentaba, que tentei poñelas o máis en liña posible, pero tamén que houbera espazo polo medio para que poideran pasar os sims, porque senón non dan pasado e estás aí que se está todo o tempo licheando e é un coñazo, a verdade. E aquí estou colocando un poquinho de terreo un pouco máis escuro, que tamén hei de colocar alrededor da casa e máis debaixo das árbores, debaixo das macetas, porque así parece como que lle dá un toque un pouco máis realista, que sí que parece que está construído realmente, dalle sombras. Ai, que se me esquecía. Aí está o coche negro que collín do menú de depuración tamén, que bueno, non sei se o saberedes, pero xa vos lo comento aquí rapidamente, que no Sims 4, bueno, non hai opción de conducir. Directamente, se queres ir a algún sitio, chamas por teléfono, quero ir ao bar de non sei que mundo. Te teletransportas aí, basicamente, ti e máis as persoas que van contigo ou tal. Entón, o coche, bueno, evidentemente é puramente decorativo, pero, bueno, pareceme que lle dá un toque guai. E estou modificando un poquinho o terreo para que parece que está traballado. E isto é todo. Agardo que vos gustara esta primeira construcción. Vémonos no seguinte vídeo. Chao!